A superavoa de Antón. Antón é un neno coma ti e coma min. Ten 8 anos ou case, total, só lle faltan un par de meses. E unha irmá máis pequena chamada Xiana. Antón vive nunha cidade pequena, con edificios moi altos e outros máis baixos. Neles vive moita xente, é imposible coñecela toda. E iso que é un neno moi simpático que saúda a todo o mundo pola rúa, sempre cun sorriso na cara. Dende hai un tempo hai un monstro na cidade, chámase Paro, e agora coronavirus. Xa devorou a empresa de papá. Antón non ten moi claro que é, pero todo o mundo pon cara de susto cando falan del. Debe ser un monstro malísimo. Agora papá queda na casa cando mamá vai traballar, pero xa non está contento. Cando xoga con Antón e Xiana, abúrrese moi rápido e ten cara triste. A avoa Oríxida vai moito pola casa. Vive na mesma rúa e visítaos a miúdo. Trae a compra e no fondo das bolsas sempre hai unha larpeirada pros cativos. Os sábados pola mañá sempre van de paseo coa avoa Oríxida. Ás veces hai xente na rúa que pide esmola. Avoa, por que piden cartos? Ninguén os axuda? Quizáis non teñan avoa, meu rei, pero mentres estea eu, a vos non vos vai faltar de nada. A avoa ten as mans pequenas e engurradas, son moi suaves, cando aloumiña a cara de Antón. Porén, non está tranquilo. Que pasa con toda esa xente sen avoa? Que tristura. Di a avoa que o monstro xa aparecera antes, cando ela era nova. Só comían patacas fervidas e pan se había sorte. Ao final, tivo que marchar a outro país. A avoa traballou moito, di que fixo o que había que facer, e agora non vai permitir que o monstro Paro e o coronavirus ataque a nosa familia. Iso nin de broma. Con cada día que pasa, Antón decátase de que a avoa non só os axuda a eles, tamén sempre ten unha moeda para a xente da rúa, axuda nun comedor social todos os mércores e colabora nunha ONG. Sempre ten unha palabra cariñosa para todo o mundo e a miúdo a xente triste sorrí cando a ve. É fermoso ver florecer eses sorrisos. A avoa non só nos coida a nós, matina Antón, tamén é a avoa de moita outra xente. Cando lle piden no cole que escriba unha redacción sobre o seu heroe, el teno claro: a superavoa Oríxida. Aínda que o monstro do Paro non marchou, con xente axudando como a avoa, a cidade parece máis leda. Será que entre todos podemos facer un mundo mellor? Por todas as avoas e avós que loitaron pola nosa liberdade, polos nosos dereitos e o noso benestar. Por todos aqueles que hoxe seguen facendo o que hai que facer para coidar dos seus pequenos reis. Grazas. Este conto, A superavoa de Antón, é unha iniciativa de Meu Rei Activismo pola Infancia, dos autores Javier Domínguez Pérez e Alba de Banfreijedo. Agardo que vos gustase, pequenas e pequenos. ¡Mua!